Neste primeiro vídeo deste tema imos estudar a importancia da auga no planeta Terra. Para elo veremos a importancia do ciclo da auga, estudaremos a importancia e características dun río. Deixaremos para un segundo vídeo o estudo das augas de lagos, augas subterráneas, glaciares e augas mariñas. Como sabes, a existencia de auga é unha das características que diferencian a Terra doutros planetas. Recordade que a auga cubre máis ou menos o 71% do noso planeta. As augas que compoñen mares e océanos denomínanse augas mariñas. Son salgadas e supoñen un 97% do total da auga. O 3% restante compóñeno as augas continentais, é dicir, as augas de ríos, lagos, xeo e augas subterráneas. Estas augas son doces, xa que conteñen menos sales que as augas mariñas. Observa agora esta explicación sobre un proceso xa coñecido, pero tremendamente importante. O ciclo da auga é un proceso que se repite na Terra e que fai circular a auga dun lugar a outro constantemente. Debido ao calor do Sol, a auga evapórase, ascende á atmósfera e condénsase en forma de nubes. Cando as gotas de auga adquiren certo tamaño, precipitan en forma de chuvia, neve ou saraiva en función da temperatura. Unha parte da auga é absorbida polas plantas, que a devolven logo mediante a evapotranspiración. Os animais tamén toman parte da auga, que a devolven ao medio pola respiración ou excreción. O resto da auga fíltrase e circula por cauces subterráneos ou forma cursos superficiais que modelan a paisaxe. Durante este proceso, a auga vaise evaporando e comeza de novo o ciclo. Proseguimos co estudo dos ríos. Iniciamos definindo o que é un río. Un río é unha corrente natural de auga permanente que se forma pola acumulación da auga de chuvia, polo deseo das neves das montañas ou porque as augas subterráneas saen á superficie. Debemos saber que un río só ten un nacemento, que corresponde co lugar máis alto no que se inicia ou forma o río, e que as augas discorren por un lugar que se chama leito. É dicir, o leito é o espazo polo que habitualmente pasa a auga do río. Se un río desemboca no mar ou nun lago, denomínase río principal, pero se desemboca noutro río, dicimos que é un afluente. Tamén debemos saber o que é a cunca hidrográfica. A cunca hidrográfica é toda a superficie de terreo que está inclinada cara a un río. De tal forma que a auga de chuvia, ben por regatos ou ben por afluentes, acaba nese río. No mapa de España da diapositiva podemos ver a cunca hidrográfica do río Ebro. O percorrido que un río realiza desde o seu nacemento ata a súa desembocadura é o que chamamos curso. Distinguimos tres tramos no curso dun río: o curso alto, o curso medio e o curso baixo. O curso alto esténdese nos primeiros quilómetros do seu percorrido. Adoita ser unha zona montañosa, con pendientes pronunciadas, polos que as augas discorren rapidamente e, lóxicamente, erosionan o terreo. O curso medio é unha zona de menor pendente. As augas van máis lentas. Por iso xa non erosionan, senón que transportan os materiais e forman curvas chamadas meandros. No curso baixo, o río é máis caudaloso e a velocidade das súas augas diminúe, porque o desnivel é cada vez menor. Por iso, o río vai depositando os materiais que foi arrastrando. Ás veces, os materiais que arrastra poden formar chairas aluviais, que son terreos moi fértiles para o cultivo. A maioría dos ríos corresponde con este perfil que acabamos de decir, pero non todos. Un exemplo é o río Miño, que no seu curso alto discorre lentamente, facendo meandros, e no seu curso medio ten rápidos e fervenzas, xa que pasa por lugares onde o terreo ten unha maior inclinación. Na desembocadura pódense formar esteiros, en que se mesturan a auga doce do río e a auga salgada do mar, ou deltas,
que son terreos de forma triangular debido á acumulación dos materiais que transportaba o río. Unha cousa importante é tamén saber cal é a dirección dun río. Esta vai determinarse mirando desde o seu nacemento cara a súa desembocadura. Deste xeito, distínguense a marxe dereita e a marxe esquerda do río. Lembrade que dicíamos que un río é unha corrente continua de auga, polo que a auga é un factor importante para o río. Cando falamos da cantidade de auga que leva un río, estamos falando do caudal que leva ese río. Este caudal vai a variar coas estacións do ano. Os ríos que teñen auga que procede do desxeo das neves normalmente van a aumentar o seu caudal na primavera, na época de desxeo. Os ríos que teñen augas que proceden principalmente das precipitacións aumentan o caudal nas épocas de chuvia. Algúns leitos só levan auga cando chove. É o caso dos Wadi no deserto do Sáhara e de corgos e torrentes en España. Outro factor importante é a variación do caudal. Se o caudal varía pouco ao longo do ano, o río decimos que ten un réxime ou un caudal regular. En cambio, se o caudal varía moito ao longo do ano, dicimos que ese río presenta un réxime ou un caudal irregular. Se o caudal do río aumenta considerablemente por encima do normal, pode orixinar desbordamentos e inundacións. O caudal mínimo dun río chamase estiaxe e acostuma repetirse anualmente na mesma época do ano. Os ríos son importantes para a vida dos seres humanos. Nós aproveitamos a auga dos ríos de diversas maneiras, construindo encoros e canles para abastecer de auga a poboación, as industrias, para regar os campos de cultivo. Tamén temos que saber que os ríos son importantes vías de comunicación para levar produtos e persoas duns lugares a outros. Coa construción de presas e centrais hidroeléctricas, aproveitamos a forza das augas para producir enerxía eléctrica. E por último, tamén debemos ter en conta que nas súas beiras e nas súas augas facemos moitas actividades de ocio, deporte, polo que temos que saber que atraen o turismo. Como vos dicía ao inicio, no próximo vídeo centrarémonos no estudo de augas de lagos, augas subterráneas, glaciares e augas mariñas. Vémonos no seguinte vídeo.